bueno, daros as gracias por estar aquí hoxe, todos os medios de comunicación, e os convocamos un pouco para dar continuidade, explicarvos un pouco a continuidade que queremos darlle ás movilizacións que iniciamos polos recortes que hoy caen no ensino público na Comunidade Autónoma de Galicia. Concretamente, despois das dúas folgas que se fixeron o 21 e 27, que consideramos que tuveron un resultado importante e que o profesorado sigue demandando que nos movilicemos, nos juntamos para presentar ou para organizar un calendario de actuacións de aquí en adiante, para continuar movilizándonos. Entre as medidas que vamos a levar a cabo, unha delas foi presentar nos centros, nos claustros, e queremos tamén presentarlle a opinión pública un manifesto para que apoyen tanto claustros como consellos escolares en todos os centros. Por que claustros e consellos escolares? Porque entendemos que o problema que estamos a vivir en este momento non é un problema laboral exclusivamente, é un problema de recortes do ensino público moi importante que vai a repercutir na calidade e, por tanto, no servicio que se lle está dando aos usuarios da educación pública. Este manifesto que temos aquí comeza definindo un pouco o que é a educación pública, que desde a súa creación foi encargada de asegurar o dereito á educación de toda a poboación, que é a que nos permite continuar con unha cohesión social e a única que pode garantir a non discriminación por razón de sexo, de religión ou calquer outro tipo de razóns, e non é absolutamente non discriminatoria. Non se pode decir exactamente o mesmo do ensino que non é público. Despois, no propio documento, entramos a facer unha valoración e unha defensa do prestixio social do profesorado, dos docentes, da función docente, xa que a nosa administración, o noso empresario, que é a Consellería de Educación neste caso, e non solamente aquí en Galicia, sino tamén de forma generalizada noutras comunidades autónomas, tiveron a irresponsabilidade de desprestixiar ao profesorado, que é un elemento base dentro do que é o ensino público, fundamental. Como nos prestixiaron? Pois tratando de despistar e tratando de derivar a discusión dos recortes a un problema laboral de cambio de horario lectivo, simplemente. Nós non estamos aquí hoxe, nós non iniciamos estas movilizacións anteriormente por un problema laboral. Non nas iniciamos por 4 horas ou por 2 horas máis lectivas. As iniciamos porque esa medida foi un instrumento para recortar masivamente número de profesores. Desa forma, o que deu lugar foi a que en moitos centros non se poden levar a cabo hoxe en día apoios, reforces, tutorías e incluso en moitos casos están partindo especialidades por profesorado que non ten a especialización adecuada para impartidas. Nese sentido, rematamos o propio manifesto plantexando e demandando a rectificación das políticas de recortes, a continuación na aplicación das medidas que xa se viñan producindo nos centros de apoio de reforzo a aqueles rapaces que teñen maiores dificultades, o recoñecemento do profesorado como principal activo no ensino público e, desde logo, a garantía a un emprego digno e non nas condicións nas que estamos neste momento impartindo aquelas especialidades que non posuímos. Eu dicía que se a Consellería nos chama para negociar, nós o que pretendemos que negociar este conflito, en principio este conflito. Se nos chama para negociar outras cuestións, pois vai a depender do momento que nos chame e de como está a situación do conflito este. Decía hace un momentiño, esta Consellería ten a costumbre incluso de chamarnos a negociar o mesmo día que estamos no conflito, o día da folga, o día antes. Bueno, pois se agora mesmo están plantexando aquí movilizacións o día 11 ou 18, non ten cabida que nos chamen esos días para negociar nada, evidentemente. Agás que seña para moverse da súa primeira pretensión. Pero tampouco vamos a permanecer inamoviblemente aquí a final de curso sin asistir a ningún tipo de negociación. En algún momento teremos que romper esta dinámica e evidentemente teremos que estar negociando as cuestións que nos parezcan de importancia.